Laxmi Irigoyen Regueiro, 42 anos, xeración X, filóloga e deseñadora de videoxogos. Crea historias para joysticks e comandos. A última, The Wildlanders, videoxogo para percorrer historia e ficción da tradición galega e en galego, reivindicación do pasado e denuncia dun futuro con cambios no idioma máis inclusivo. Podes escoller eso, usar o el, usar o ela ou incluso un pronome neutro. O que recollen nos dicionarios son o uso, ¿no? das palabras e demais. Si hai uso a nivel pueblo, a nivel cousa nosa, ¿no? Que facemos nós, durante suficiente tempo deben incluílo. A lingua evoluciona e sí que hai que amosar nos dicionarios e nas gramáticas esa evolución da lingua. Eu creo que o activismo lingüístico se pode facer desde calquer medio, desde calquer cousa que fagamos. Non é caro doblar en galego, o sea, non o é. Sempre va a render, porque a nivel de espallar o que é a nosa lingua, dala a coñecer e demais, é moito máis importante que cualquier rédito económico que podemos ter. A idea que tivemos con Wildlanders foi pensando por que hai tantos xogos sobre a Europa medieval ou sobre o tema vikingo, por que non temos nada aquí coa riqueza que temos en Galiza de historia, de cultura, de mitoloxía. Entón, a partir de aí empeza esta idea, a crear Wildlanders, mantendo e buscando esa parte histórica, pero tamén metendo moita fantasía, lo que é fantasía pero da nosa, ¿no? O que son as mouras, o que son os trasgos, os lobisomes, etc. É dicir, mostrar ao mundo a riqueza que temos aquí.